Moi bo día, miña querida xentiña de polo mundo adiante e benvidas un día máis hasta a miña horta. Hoxe quero vos falar de unha planta que está agora mesmo, antes da primavera, en plena floración, e que se trata do allo silvestre. E neste vídeo quero vos enseñar ben cales son os seus usos, como se consume e os coidados que hai que ter con ela. Así que, ide pasando. É un tipo de planta que ven para anunciarnos a primavera. Empeza a florecer a finales do inverno, cando empeza a chegar o caloriño, e bota florida pois moi pouco tempo, ao mellor sobre un mes ou así, non bota máis. Cando empeza a vir o calor fuerte, se cría as sementes para expandirse. Nace prácticamente en calquera lado, nas beiras dos camiños, nas hortas, nas leiras, nas beiras da carretera, nace en calquera lado porque se dá moi ben. De feito, en algúns países está considerada e catalogada como invasiva. É unha planta que ten usos tanto culinarios como medicinales, pero hai que ter moito cuidado, sobre todo cando estamos falando de plantas que son silvestres, porque se non as reconocemos ben, podemos levar un disgusto e podenos facer daño. Sempre que hai unha planta que é comestible, pode haber outro ao lado que é casi idéntica, que a podemos confundir facilmente e que nos pode dar un susto importante. Entón, sempre cando non reconosades ben unha planta, é mellor que a deixedes estar. Este tipo de allo, porque é un allo silvestre, tamén se chama Allium triquetrum. Mira, ti que nombre tan simpático, triquetrum. Triquetrum. E iso é porque triquetrum significa triangular. Triangular é porque o seu tallo, o tallo floral, ten forma de triángulo, desde a base, desde abaixo de que nace, hasta a parte de arriba. É da familia das liliáceas, pois como as cebolas, como os puerros e como os allos que cultivamos, quero dicir, porque tamén é un tipo de allo. E como os allos normales que plantamos na horta, ten compostos que son a licina e o azufre, pero son compostos que hai que tomar con precaución. Non porque sexa este o allo silvestre, senón o allo normal tamén non se pode consumir en grandísimas cantidades. Hai que ter sempre cuidado e sempre que queirades probar unha cousa nova, sexa o que sexa, hai que ir con precaución e pouquiño a pouco, probando de a poucos, porque sempre podemos ter alergia a unha cousa que nunca comemos e non o sabemos. Existen moitísimos tipos diferentes de allos e puerros silvestres, pero non porque resendan a allo ou a puerro pensedes que todos son comestibles, porque non o son. Hai algúns que son venenosos, que non se poden consumir. Así que eu vou vos enseñar a diferenciar ben, polo menos, esta especie, para que o teñades en conta, por si a queredes probar. Dependendo do sitio no que estea nasendo, pode ser un pouquiño máis grande ou quedar un pouquiño máis pequeno, pero sempre está entre 15 e 30 centímetros, aínda que pode chegar a medir un pouco máis. Este creo que pode medir un pouquiño máis de 30, porque está en un terreno bastante abonado, porque é a miña horta. Cada unha destas plantas conta con unhas follas que son como planas e largas, pero teñen característica de que por un lado son totalmente lisas e pola parte de abaixo, pola parte de atrás, teñen como se fora o nervio moi salido. O sea, isto é moi diferenciador de outras plantas. E despois, o seu tallo central, xusto do medio e medio, donde vai a salir o tallo floral, é triangular, totalmente triangular. Por eso se chama triquetrum, porque é triangular. A palabra creo que ven dai. Se o cortamos así, desde a base hasta a flor, é triangular. O sea, ten un triángulo. Desde a base hasta arriba a flor, ten forma de triángulo. O tallo floral empeza sendo así un capulliño, que despois vai abrindo. Mirad, aquí temos un que xa está empezando a abrir, salen as floriñas todas para baixo e en forma de lumbela vai a botar
estas flores. Outra das características pola que a podemos reconocer facilmente é polas súas flores. As súas flores son totalmente blancas e por dentro cada folla ten un nervio verde clariño que é moi facilmente reconocible. Outra das características para diferenciala ben das flores é que fai referencia ao seu nome científico, que é Allium triquetrum. Triquetrum, que significa triángulo. Ten como dous pares de tres follas. Ten tres follas como exteriores, que son un pouquiño máis grandes, e ten tres follas en forma de triángulo no centro, que son un pouquiño máis pequenas. Ten un fuertísimo olor a allo, aínda que é un pouquiño máis suave que o allo que comemos normal, o rojo ou o blanco. E esta é unha forma fantástica de ter allo para as nosas comidas mentres non veñen os allos que aínda lle faltan pois polo menos uns 4 ou 5 meses para estaren para recoller. O seu uso na cociña, digamos que é, non sei, infinito. Depende dos vosos gustos, pois utilizas igual que se utiliza o outro allo. Pódese comer crudo ou cociñado, en salteados, en sopas, en purés, en ensaladas. E cómese todo na súa totalidade, exactamente toda a planta, desde as raíces, os bulbos, os tallos, as follas e as flores. Pero claro, se vamos a consumir as flores, se as cociñamos, como teñen un sabor como máis delicado, se as cociñamos van a perder moito o seu sabor. Así que se o que queredes tomar son as flores, recoméndovolas mellor para o final dun salteado ou para adornar, por exemplo, unha ensalada, ou para botarlle, non sei, a calquera plato que queirades condimentar suavemente con unha textura a allo sin que chegue a ser desagradable na boca. E ao igual que o outro allo hai que ter precaución a comelo. Un exceso de consumo de allo, pero sexa deste ou sexa do outro, podeche provocar malestar ou incluso náuseas, pero como o outro tamén, porque ao igual que o outro ten pois alicina e azufre, o sea que o hai que consumir, pero moderadamente. As follas que son planas teñen como menos sabor, o sea que estas son mellor para comer en crudo, en ensaladas ou así, e o que é o bulbo e o tallo do medio teñen o sabor como máis intenso. Ese pois estaría ben, por exemplo, para salteados, para guisos, para sopas, e despois estas folliñas e máis as flores estáseme ocorrindo tamén que, por exemplo, para aromatizar queso fresco ou algún tipo de mantequilla que fajades na casa con un tenue sabor a allo, tamén. Si, por exemplo, soledes consumir cebollino, que neste tempo aínda non hai, isto é o sustituto perfecto do cebollino. Ten efectos antibióticos, antifúngicos, antiinflamatorios, diuréticos, e sobre todo tamén antiparasitarios, pero tanto para nós como para as galiñas. E ademais gustalle bastante. O sabor a allo e o allo para as galiñas é moi necesario para axudarlle a eliminar parásitos. E que rico está! Polo efecto antiparasitario que ten en nós e máis nas galiñas, deberíamos de dar allo ás galiñas polo menos unha vez ao mes, e gústalles bastante. Ou allo normal, triturado e picado, mezclado con outra comida, e senón esta é unha boa opción, darlle de comer de vez en cando un puñadiño destes allos silvestres porque lle vai a axudar moito cos parásitos intestinales. E gústalles. Podes dar un bico que che cheira ouro alento a allo. Agora que? Non me podes bicar. E como vos dixen, vadela a encontrar con moitísima facilidade agora mesmo que está empezando a florecer antes da primavera e vades a poder reconocela ben. Pero eu recoméndovos que se a queredes probar que non a collades da beira dos camiños para comer, porque está exposta que a suciedade, a porquerías, a que alguén lle faga pis, a que os cans pasen por ali. Entón, eu recoméndovos que a levedes para a horta e que a poñades nunha esquina, nunca no bancal da vosa comida, digamos, alimentaria, porque esta vai a nacervos, só tendes que plantar unha vez. Nace dun ano para outro, ela sola. E nace, por iso é unha especie que en algúns países, non sei se en moitos, pero en algúns países está considerada e catalogada como especie invasora, porque unha que se reproduce por bulbos. Mirad, este posiblemente sexa un bulbo do ano pasado, e aquí ao lado bota outro bulbo, que normalmente botan moitos máis, que xa vai a ser unha nova planta.
Unha que se reproduce ben por bulbo e outra que cando acaba a floración, cada flor destas fai un saquiño de sementes e fai como unhas 9 ou 12 sementes en un saquiño. Son sementes moi pequeniñas, negras, parecidas ás da neviña de botar os repolos, ou a neviña que é igualita que é a dos grelos ou así, é moi parecida. E todas as sementes son prolíferas, o sea que se vai a dar por semente e tamén por bulbo. Entonces, tanto podedes arrancar un bulbo ou dous, que despois ao ano xa ela se encarga de espallarse, ou de collerlle as sementes cando empece a chegar xa un pouquiño máis abril ou a primeiros de maio, xa podedes recoller sementes, dependendo se agora xa as tendes floreadas na vosa zona ou non. Tendes que estar pendientes, pero con unhas pouquiñas que levedes xa vos chega. Recomendo vos sempre poñelas en un sitio da horta donde sepades que non vos vai a molestar. Eu, por exemplo, non o mezclaría nunca pois ca lechuga, co repolos, porque donde nace ela non deixa que nasa ninguna outra cousa, vai a chegar a ocupar todo ese sitio. Entón, eu teño en 2 bancales, unha mezclada con flores e outra aí nunha esquiniña, que sei que aí non me molesta, e podo alimentarme dela ca tranquilidade que está na miña horta, que non ten tóxicos ningúns, nin pis de ninguén. Toca ir para a casiña a facer unha receta que outro día vou vos a poñer aquí tamén no canal algunha receta con este allo. Espero que vos gustase este vídeo, que vos axudara moito para aprender a diferenciar ben o allo silvestre, e agradeceríavos moitísimo que o compartirades co mundo inteiro. Axudadesme a min e axudadeslle a xente para aprender a reconocelo ben. E por hoxe, nada máis. Coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.